O pleno de investidura da Mancomunidade do Salnés comezou seguindo o guión agardado. Marta Giraldez revalidou a presidencia cos votos a favor do PSOE, do PNG e tamén do edil de Meaño Independente, José Aspérez. Temos uns retos moi importantes por diante, no que estou convencida que vamos a estar unidos pues, todos os membros da Mancomunidade con independencia do color político e todos os alcaldes, que en este caso a única alcaldesa son eu. A sorpresa chegou na votación para nomear un vicepresidente. Aspérez presentou a súa candidatura segundo pactado co PSOE, pero os dous representantes do BNG desmarcáronse do acordo e optaron pola abstención. A vicepresidencia é testimonial, pero son xestos políticos. Eses xestos políticos non vamos a pasar porque mañán teñamos aquí que presentar pois, un proxecto e nos digan que sí, e ao chegar aquí non lo tumben, non, en absoluto. Será a primeira e a última vez que nos pase ese, as sorpresas agora daremoslas nos, pois co que pensemos. E como somos 13-13 máis un, pois non sei. O líder de Meaño Independente non agochou a súa sorpresa e o seu enfado e incluso abriu a porta a buscar novos acordos. Non desbotou unha posible moción de censura. Non vamos a pasar porque cada decisión que teñamos que tomar estemos pendientes de dúas ou tres mans. Se alguén presenta un proxecto estable e donde as nosas ideas teñan cabida, como ademais así foi, e optamos por Marta, pois o mellor a sorpresa partidora virá coa nosa man levantada ou non levantada. Tamén confesou a súa sorpresa a xa presidenta da Mancomunidade. Marta Giraldez asegurou tras a sesión que o seu compromiso con Aspérez continúa apoiando a súa candidatura á vicepresidencia. Esta é unha cuestión que teñen que dilucidar pues, Aspérez co BNG, porque parece un pouco contradictorio que en Meaño se apoia Aspérez para apoiar un goberno de esquerdas, unha presidencia de esquerdas na Mancomunidade e logo que non se apoie como vicepresidente. En todo caso, o que eu acabo de trasladar a José Manuel Aspérez, que para mí non cambia nada, que eu teño un compromiso verbal, non asinei absolutamente nada e non vai a cambiar nada o meu compromiso con él. Dende o BNG defenden que a súa postura debeuse a que a votación da vicepresidencia non foi acordada. Así as cousas aseguran estar dispostos a sentar a negociar para pechar unha vicepresidencia que a día de hoxe continúa vacante.